de que nada existise, vivía un ancián nunha casa á beira dun río, coa súa única filla. Se esta era fermosa como as frondas das árbores ou tan fea como unha babosa, non é en realidade moi importante para esta historia, que se desenvolve case enteiramente na escuridade. Porque naquel tempo o mundo inteiro estaba escuro, negro como a tinta, como o carbón, sumido nunha escuridade que todo absorbía, 1000 veces máis negro que unha tempestuosa medianoite de inverno. A razón de toda esta escuridade ten que ver con o noso protagonista, que posuía unha caixa que contiña outra caixa que contiña unha caixa que contiña outra caixa que contiña un número infinito de caixas, cada unha aloxada nunha caixa un pouco máis grande que ela, ata que por fin había unha caixa tan pequena que o único que contiña era toda a luz do universo. O corvo estaba moi descontento con esta situación, xa que carrexaba con gran cantidade de tropezóns e porrazos con toda clase de cousas. Por fin, tras moito andar dando tumbos na escuridade, foi parar preto da casa do vello. O corvo non tardou máis que un instante en tomar a decisión de roubar a luz para quedar con ela, pero difícil para enxenar un xeito de facelo. Ao final urdiu un plan pensando na rapariga que ali vivía. Agardou ata que a rapaza foi ao río coller auga, entón converteuse nunha espiña de ciuta, deixouse caer ao río e baixou aboiando xusto a tempo para que a rapariga os recollese co cubo. Despois fixo un conxuro para que a rapaza tivese tanta sede que de beber un bo grolo do cubo, e ao facelo tragou a espiña. O corvo deslizouse hasta as profundidades da barriga da nena, atopou un sitio cómodo e quentiño, e ali transformouse de novo, agora un ser humano, pequeniño. A rapariga non tiña nin idea do que lle estaba sucedendo e, naturalmente, nada dixo ao seu pai, quen tampouco observou nada raro, xa que todo estaba moi escuro, ata que un día notou unha nova presenza na casa. Xusto no momento no que o corvo apareceu triunfalmente, revestindo a forma dun neno humano. Era un neno de extraña apariencia, cun longo nariz que semellaba un pico e unhas cantas plumas aquí e acolá. Pero o avó foise encariñando con el. Chegou a querer aquel novo e extraño membro da familia e pasaba longas horas xogando con el. Conforme ia gañando o afecto e a confianza do vello, o corvo buscaba con atención todas as partes da casa, tratando de pescudar onde estaba escondida a luz. Tras moita exploración, convenceuse de que a luz estaba guardada na gran caixa que había agochada baixo os matorrais, preto da casa. O neto corvo pediu que o avó lle dese luz, e o avó negou, ata que un día, despois de moito facerlle a pelota, o corvo conseguiu que o avó cedera e lle dera a caixa que contiña a luz. Cando o avó lle deu a caixa que contiña a luz, o neto inmediatamente converteuse en corvo novamente. Atrapou a luz co pico e voou cara á escuridade do mundo. Todo comezou a transformarse. Montañas e vales adquiriron claros perfís e o río brillou despedindo reflexos que nunca se viran. A vida comezou a axitarse. O corvo foi soltando a luz a medida que voaba e, co seu último anaco, subiu ata o ceo, onde as nubes e o sol tamén adquiriron forma. Días despois, un raio de sol entrou na casa do ancián, triste como estaba pola traición do neto. Decidiu observar a beleza de canto o rodeaba, os montes, o río e a súa neta. Tiñan agora unha fermosa luz que descubría unha nai terra a que, desde entón, os indios venerarían e nos enseñarían a respetar.